Saudos, como están? Togas e birretes conviviron hoxe con pancartas e megáfonos nun dos inicios do curso universitario máis reivindicativos dos últimos tempos. O acto celebrouse ao mediodía no Pazo de Fonseca, pero dende unha hora antes a Praza do Obradoiro estaba tomada por dúcias de representantes da comunidade universitaria que lanzaron berros contra os recortes. Unha reivindicación que o reitor da USC, Juan Casares, se encargou de facer oficial no seu discurso en presenza do conselleiro de Educación. Este, Xesús Vázquez, defendeu as medidas postas en marcha pola Xunta para di garantir a calidade do sistema universitario público galego. No claustro de Fonseca charlaban amigablemente, pero o reitor da Universidade de Santiago e o conselleiro de Educación sabían que no acto de inauguración do curso universitario ían quedar patentes os seus desencontros. E así foi, o de Juan Casares, en representación dos reitores das tres universidades galegas, foi un dos discursos máis reivindicativos dos últimos tempos. Primeiro volveu reclamar unha maior autonomía universitaria e despois deixou patente a súa preocupación polo debir do apoio público á investigación. Casares advertiu de que a produción científica está directamente relacionada co orzamento que se lle dedica. E lembrou o papel que xoga a investigación no desenvolvemento económico. Por iso, o reitor da USC teno claro. É indubidable que o investimento en investigación debe ser claramente superior ao que se recolle ano tras ano nas leis orzamentais. Que debe estar dirixido de maneira óptima para mellorar as nosas capacidades e desenvolver as moitas potencialidades que podemos repercutir na sociedade. O compromiso noso está aí e o cambio nas políticas ten que producirse de xeito inmediato, sen dilación. Casares aproveitou o seu discurso para reclamar un financiamento do I+D universitario estable e efectivo, unha maior autonomía das universidades públicas e a eliminación das normativas que incrementan os custos administrativos e reducen a produtividade. Peticións que foron escoitados de preto polo conselleiro de Educación, que contraatacou cun discurso no que reivindicou o compromiso da Xunta co sistema universitario público. A primeira mostra, di Xesús Vázquez, é a conxelación das taxas para que ningún alumno quede fora da universidade por motivos económicos. Mientras o resto das comunidades autónomas regularon fortes subas de prezos ou aveiro da modificación do sistema vixente ata hai dous anos, o goberno galego nestos tempos optou por manter os prezos de matrículas nos niveis máis baixos de todo o territorio nacional. En canto á investigación, o conselleiro asegurou que é unha prioridade para a Xunta, tal e como se recolle no plan de financiamento do sistema universitario galego. Hoxe, as partidas dedicadas á investigación universitaria non só se manteñen, senón que medran en cada orzamento acorde aos porcentaxes de aumento establecidos no plan de financiamento. Prova incuestionable da prioridade que a Xunta de Galicia dá a este investimento en futuro de coñecemento e transferencia. Galicia constitúe na actualidade unha singularidade neste eido, recoñecida como un caso case único no actual panorama da Universidade Española. Isto son datos e unha realidade, por moito que algunha persoa ou colectivo trate de negar a evidencia. Afirmacións que motivaron as protestas de algúns dos asistentes á apertura do curso universitario, e que foron moitos os profesores que se sumaron ás protestas polos recortes, lucindo nas súas togas pegatinas reivindicativas. Algúns non dubidaron tamén en sacar as súas pancartas, nas que se podía ler menos corrupción e máis investigación. Continuaban así no interior do Pazo de Fonseca as reivindicacións que se iniciaron unha hora antes na Praza do Obradoiro. Unhas 300 persoas entre alumnos, profesores, investigadores e persoal administrativo manifestáronse dende as 11 da mañá na Praza do Obradoiro, respondendo á convocatoria feita de xeito unánime por todos os sindicatos, agrupacións estudantís, comités de empresa e xuntas de persoal das universidades. Nun comunicado conxunto, denunciaban a política de recortes que se está a aplicar nas universidades públicas galegas, unha rebaixa orzamentaria do 20% nos últimos 4 anos. Queixáronse tamén pola perda de poder adquisitivo do persoal das institucións académicas, da súa precarización e dos atrancos que se expoñen tamén os estudantes. Pros colectivos convocantes da protesta doxe, o obxecto último destas medidas non é outro que a privatización do sistema universitario. Sabemos que o obxectivo é a privatización, favorecer a creación de universidades privadas que van ser competitivas pola subida das tasas e polo empeoramento das calidades das universidades públicas, pero non imos resistirnos a deixar que isto vayan adiante con este proxecto.
O que non asistiu ao acto de apertura do curso universitario foi o alcalde de Santiago, que si vimos en rolda de prensa, aínda que a súa comparecencia era por outro asunto. Ángel Currás volveu a ser preguntado polo informe de AENA sobre os tres aeroportos galegos presentado onte na Comisión de Coordinación Aeroportuaria. O rexedor compostelán insiste en que é un bo punto de partida, se ben lembra que aínda queda traballo por diante, todo o contrario do que reiteraba hoxe o alcalde de Vigo. Abel Caballero, que era xa moi crítico onte co informe, hoxe solicitou a AENA que elabore outro estudo partindo de cero, porque considera que o documento visto onte ten que ser radicalmente transformado para potenciar as rutas internacionais dende o aeroporto vigués de Peinador. Como lles contamos, o informe sinala que as terminais de Alvedro e Peinador deben centrarse nos voos comerciais domésticos, mentres que fala de establecer ata 20 voos internacionais dende Lavacolla. O alcalde de Santiago ve con bos ollos esta pretensión, pero aclara que iso non significa descoidar voos nacionais como os de Madrid ou Barcelona. Valoro moi positivamente que esa vocación de Aeroporto Internacional de Lavacolla pois quede claramente explicitada nese documento e que, por tanto, debe ser o aeroporto central de Galicia en todos os voos internacionais. O cual non quere decir que Santiago, que é capital, Santiago, que é sede de unha universidade, como acabamos de ver ahora, pero que además é un centro neurálxico de comunicacións e de toma de decisións, ten que seguir perfectamente conectado cos dous grandes hubs, Madrid e Barcelona, e que logo debe de haber esos enlaces transversais con outras cidades. Quedamos no pazo de Raxoi. O BNG denunciou hoxe que centos de migrantes retornados que están cobrando a súa pensión en Galicia recibiron nos últimos meses cartas nas que a Axencia Tributaria lle reclama cantidades que van dos 6.000 aos 20.000 euros. Esas cifras corresponden a pagos pendentes do exercicio fiscal de 2008, pero tamén a xuros de demora e a sancións. E son estes dous últimos conceptos os que o Bloque pide que se condonen. O concelleiro Rafa Vilar anunciou que os nacionalistas levarán unha moción ao respecto ao próximo pleno da corporación. O BNG quere que a Axencia Tributaria anule os expedientes de sanción que lle foron remitidos nos últimos meses a pensionistas galegos que cotizaron no estranxeiro. Os afectados estánlle reclamando cantidades que van dos 6.000 aos 20.000 euros, cifras que incluen os pagos pendentes, pero tamén xuros de demora e sancións. Segundo o concelleiro nacionalista Rafa Vilar, estes xubilados descoñecían o seu deber de tributar e non poden ser tratados como delincuentes por iso. De feito, tiñan informacións contradictorias, pois tanto das consultas que realizaran no seu día nos diferentes consulados, agregadurías ou mesmo asesorías. En todo caso, eles o que non se opoñen é a ter que tributar polas súas pensións, eso que quede ben claro, pero sí, digamos, a todas as reclamacións posteriores que teñen que ver con intereses e con sancións. Por riba, a máis, está se exixindo un pronto pago, non hai casi posibilidade de diferir a débeda ou de pagala en prazos. Vilar aclara que non é a súa intención que se lle perdoa a débeda contraída con Facenda, pero sí que cando menos se lles permita pagar a prazos. O BNG xa levou este asunto ao Parlamento Galego e fará o propio no Congreso dos Deputados e nos concellos. Na moción que será debatida no pleno deste mes, o Bloque pide a Corporación que llamos o seu apoio a este colectivo e que poña en marcha medidas para asesoralos. En Galicia hai uns 200.000 pensionistas sancionados pola Axencia Tributaria e estímase que en Santiago son varios centos. Dicía xa antes que o alcalde pasou hoxe pola sala de prensa de Raxoi e fixo por un asunto que ten que ver ca Concellaría de Cultura. É que Santiago vai ser un dos escenarios de edición de inverno do Primavera Sound na estrea do festival Fora da Estación que lle dá nome. Compostela convertirase, grazas a este evento musical, na capital dos sons máis indis do momento. A finais de novembro, a Sala Capitola acollerá un dos 10 festivais do Primavera Sound que por primeira vez adapta a súa filosofía musical ao formato de sala. 11 bandas nacionais e internacionais percorrerán a xeografía española, Londres e Burdeos.
nomes están recoñecidos da escena indie como Extraperlo, Super Paus ou Refree, tocarán en Compostela no que promete ser o evento do ano para os seguidores dos ritmos máis alternativos. A nosa cidade diferenzarase do resto por ter o grupo Antonia Font, un dos poucos artistas convidados que participan no proxecto. No sempre se basta. É un grupo que realmente no terreno independente neste ámbito catalán mallorquín está a pegar moi moi forte, é un grupo cada vez con maior predicamento no en todo o terreno da música independente, non? A anécdota da presentación do Primavera Sound estivo protagonizada polo alcalde de Santiago. Ángel Currás demostrou ser seguidor e todo un experto no pop rock máis clásico. A idade evidentemente se nota, e lógicamente eu sigo tendo algúns grupos que todavía están en activo e que son os que frecuentemente retomo Santiago, e eu debo decir que ca miña humilde aportación aquí tuvo Sting no ano 2000, que tuvo evidentemente o Rolling no Monte do Gozo. E non me quero olvidar tampouco de outro grupo que para min foi moi importante como Creedence Clearwater Revival. O Primavera Sound Touring Party levarase a cabo 23 e 24 de novembro na Sala Capitol. O prezo do abono para os dous días é de 25€ e xa está venda dende onte. E do deporte, despois de disputar o pasado mércores fronte ao Celta, un partido homenaxe aos afectados polo accidente de tren de Angrois a ese de Compostela, volta á Liga. Os de Fredia afrontan mañá fronte ao Marino de Luanco o seu segundo encontro fora da casa no que vai de temporada. Os branquiazuis chegan cunha vitoria no seu poder a conseguida contra o Coruxo en San Lázaro. Unha derrota fora da casa e unha vitoria no seu feudo son os resultados que suma ese de Compostela neste comezo de temporada. Mañá os de Fredi teñen unha boa oportunidade para demostrar o que son capaces de facer en campo alleo fronte ao Marino de Luanco. O técnico quere traer unha vitoria de Asturias e dar imaxe de que son un equipo forte tamén lonxe de San Lázaro. Este equipo, yo se lo he dicho a los jugadores, este equipo en casa creo que nos vamos a comportar muy bien durante todo el año. Se nos marcharán puntos porque a todo el mundo se le van puntos en casa, lógicamente, pero creo que en casa vamos a ser un equipo fuerte, un equipo sólido y tenemos que tener ese margen de mejora como visitantes. No podemos esperar a la semana siguiente a que juguemos en casa, a pensar que en casa somos fuertes, a pensar que en casa nos van bien los partidos. Con eso no nos llega para hacer una competición como todos queremos. Entonces, somos conscientes de que fuera de casa tenemos que dar un plus. O adestrador cree que o equipo comezou a campaña con alegría. De feito, é unha das conclusións deportivas que saca do partido disputado o mércores fronte ao Celta como homenaxe aos afectados polo accidente ferroviario do 24 de xullo. Os dous conxuntos deron un bo espectáculo. Sobre todo era para dar boas sensacións, que era o que queríamos. Sabíamos que ia haber moita xente a San Lázaro, entonces tratar de seguir tendo boas sensacións para afrontar o partido desta semana, ¿no? con Marino. Non é o mismo acabar un partido co Celta pois perdendo 4-0, 5-0, que co resultado que se deu, dendo a cara. Entón, as sensacións do equipo son boas, o equipo transmite alegría, transmite ilusión. Freddy convocou xa para este partido o recén chegado Julen Alustiza. Causan baixa Diego Rey, Fondevila, Nacho, Facal, Taboada e Jorge, todos por lesión. E as portas da fin de semana tomen boa nota do que lles recomendamos na nosa axenda cultural. E dende Meteo Galicia, contanos de seguido cales son as previsións do tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo.
Galicia quedará mañá nunha zona intermedia entre un anticiclón e unha baixa térmica. Así, pola mañá, predominarán os intervalos de nubes con algúns chubascos no norte. Pola tarde abriránse claros, as temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán frouxos do norte. No domingo os ceos presentarán intervalos anubrados, pero estarán máis despexados no oeste. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán do norte frouxos en xeral. Pro luns agárdanse ceos anubrados con máis nubes canto máis ao norte, onde poderían caer algúns chubascos ocasionais. Os ventos serán frouxos do norte e as temperaturas mínimas baixarán, pero as máximas irán en lixeiro ascenso. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e ventos moderados, que serán do nordés pola mañá e do norte pola tarde. As temperaturas máximas non cambiarán, pero as mínimas sufrirán un lixeiro descenso. O domingo agárdanse ceos con intervalos anubrados. As temperaturas manteránse sen cambios e os ventos serán moderados do nordés pola mañá e frouxos do norte pola tarde. No luns os ceos estarán anubrados e os ventos serán frouxos do norte. As temperaturas non cambiarán cunha máxima de 23 graus e unha mínima de 10. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo rematan as novas. Poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego e de Galicia Hoxe, e tamén do xornal El Correo Gallego. Nos regresamos o luns con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Desfruten da fin de semana.